O pleno deste luns foi para o Partido Popular unha demostración da debilidade da alcaldía de Miguel Anxo Fernández Lores. Por iso, Rafa Domínguez quere tomar a iniciativa. Me veo en la responsabilidad de dar un paso al frente como líder del partido más votado en Pontevedra, como ganador de las elecciones, como el líder que ha demostrado que mejor conoce y mejor ha entendido los intereses de los pontevedreses. Y creo que debemos buscar y explorar las posibilidades para encontrar una alternativa para echar a Lores de la alcaldía. Neste camiño buscará a complicidade do Partido Socialista e do seu líder, Iván Puentes. Domínguez explicou que contactará con el para iniciar o diálogo cos seus programas electorais como punto de partida. Tenemos el respaldo en temas como Reina Victoria. Tenemos el respaldo del Pleno en temas como el funcionamiento y el llevar el mercadillo al centro. Tenemos el respaldo para entablar el diálogo con los funcionarios. O temas tan sensibles que llevaba recientemente el Partido Socialista como avanzar de verdad en destapar el Gafos o el proyecto de mejora del entorno fluvial del Lérez que ellos denominan, el Partido Socialista, Pontevedra Flúe. Para Domínguez, que evitou falar de moción de censura, esta proposta deixa aos socialistas nunha encrucillada. Tiene que escoger entre lo que él cree que es lo mejor para el futuro de los pontevedreses acreditado en su programa electoral, con un acuerdo programático de consenso, o la palabrería barata de dar discursos de media hora para protestar cada decisión del señor alcalde al tiempo que lo mantiene en la poltrona. O Popular cree que o único impedimento que pode ter Puentes para negociar con el son, asegurou, as posibles represalias do Partido Socialista. Por iso pídelle que escolla entre o futuro de Pontevedra e a súa formación.